Bos días, aproveitamos a euforia que aínda dura pola retransmisión por primeira vez en galego na TVG dun partido da Champions do noso deporte, do All Ireland de fútbol gaélico, por riba, cos comentarios do noso ben querido Carlos Seco. Pois o dito, aproveitamos esa euforia, esa alegría, para facer un vídeo máis longo sobre as sancións disciplinarias que houve moitísimas nese encontro, sobre as distintas tarxetas de distintas cores que hai no fútbol gaélico. A verdade é que o partido comezou moi tranquilo para Dublín, semellaba que non íamos facer grande publicidade do noso deporte, punto a punto, distanciouse de medio, mas a segunda parte, por sorte, foi totalmente distinta, a prórroga o mesmo, houbo un espectáculo total, xogo rápido, xogo físico, rivalidade, emoción. Para min, creo que foi un partido apaixoante e agardemos que a segunda semifinal e a final, que tamén se van poder ver na TVG, pois sexan do estilo. Con respecto ás xogadas que imos ver, na primeira metade non podemos seleccionar ningunha de interese, mas na segunda metade xa temos no minuto 47 temos unha falta de Con O'Callaghan, de Dublín, que se ve na parte esquerda, ou se parece que se ve na parte esquerda do vídeo, vese aí caer un xogador, o árbitro reacciona rápido, parece que veu algo, chega a comentar ou parece que está comentando polo pinganillo co asistente de banda, están de acordo, van tomar unha sanción, se vedes aí no fondo, vese caer un xogador de medio se tedes dúbidas, dádelle para atrás o vídeo, non se ven moito na xogada, vese caer un xogador de medio ao lado dun de Dublín. Acaba a cousa con tarxeta amarela, e a verdade que a min dame que pensar a decisión. Por un lado, se considerou que foi un empurrón, sería unha falta sen máis, eso sería amarelo se houvese reiteración, non me consta, tampouco revisei as accións de nota ou de reiteración previa. Se considera que o suxeitou ou que cargou con el sen posesión do balón, só tería tarxeta se houbera unha segunda infracción, tomaríalle nota, faría un tic ou unha nota, e na segunda sería a tarxeta amarela. Eu entendo que considera que é unha forma de xogo brusco, inclúe no fútbol gaélico pois o típico placaxe alto ou un body checking, un xogador que se cruza con outro para que caia, como un bloqueo do baloncesto. Entendo que é o que considera. Non vexo moi ben outra epígrafe. De feito, os que quizá os que máis me cadrasen estarían na categoría 2 das de cartón negro, tirar ao chan deliberadamente a un adversario. Mais non foi iso. Imos ver unha xogada despois que si é iso, non? A xogada parece simplemente, pois eso, unha entrada que non ven a conto, sen unha forza tampouco brutal, corresponde probablemente cun xogo brusco sen máis, cartón amarelo. No minuto 53 temos un cartón para John Small. Non temos nada para John Small nesta xogada. Esta xogada, mirando as noticias na prensa, trae cola. Case acaba en gol de Dublín e ben precedida do que uns consideran unha agresión e outros consideran unha carga legal con forza. Vemos que teñen que atendelo, de feito o xogador non pode seguir. Mirade a ver que vos parece a vos. Sabedes que a carga ombreiro contra ombreiro con balón polo medio no fútbol gaélico está permitida. O adestrador está aí como unha hidra
fai un pouco de autocontrol, non vos pensedes, porque está aí mordéndose os beizos, está aguantando, está aguantando. A acción nas repeticións tampouco é que se vexa 100%. Aí vedes a boa comunicación do árbitro co asistente de banda, a xente segue animando cun xogador tirado, eso é outra perspectiva, non? Porque aquí en Galicia a verdade é que cando un xogador está mancado de gravedade hai como un silencio aí sepulcral da xente que se queda un pouco intimidada. Supoño que non pensarían que a lesión era forte, era grave. O árbitro, eu creo que está reflexionando, van tomar a decisión de non facer ninguna tarxeta, de non botarse para atrás. O adestrador segue sen comprendelo, di que é un golpe na cabeza, e aí vemos a repetición. Intúese que hai un movimento de brazo, non? Intúese que non é un bloque o xogador de Dublín, John Small. Nos comentarios das redes sociales o Small táchano de asasino para arriba. A ver se temos a oportunidade de... Bueno, vedes que o retiran en camilla. Creo que non hai moita máis. A repetición que hai a maiores é 3/4 do mesmo. Entón, un choque ombro contra ombro forte que dá ombreiro contra ombreiro non é falta no fútbol gaélico. Non pode ser no peito, non pode ser nas costas. Se foi iso e o xogador se mancou pola inercia, non, salvo que fora unha forza desmedidísima, aí vemos. Salvo que fora unha forza desmedidísima, pois non habería... aí se ve o xesto. Aí vedes o xesto extra, non? Eu pensaba que non había outra repetición. Vedes que solta o cóbado ao final. Eu creo que non se chega a mancar nese cóbado, senón máis ben co ombreiro que lle pega na mandíbula. Pero o sacar o cóbado ao final xa indica unha intención de ir violento, non? De mancar. Desde o meu punto de vista é un cartón vermello. Hai xente que abogaba porque é unha carga ombro contra ombreiro no momento que impacta e que non é nada. Algún compañeiro dicía que se o xogador vai ombreiro contra ombreiro, despois o outro, o dianteiro, se move e lle casca co ombreiro na cara, que non é falta, non. A acción ten que rematar no ombreiro do adversario, senón non é unha carga ombreiro contra ombreiro. É o risco que asume o defensa o ir con esa forza. Se o outro xogador fai unha finta e leva un golpe no peito pola carga, non é a carga legal. Eso tedes que telo claro, pero non é a xogada que estamos comentando agora. A xogada que estamos comentando agora é unha xogada que remata con isto: fractura doble na mandíbula de Egan McLaughlin. Perdoade a miña pronunciación. E aí vedes, se vedes a foto, estades comigo. Vendo o vídeo hai máis dúbidas, sobre todo os primeiros. É difícil arbitrar, non? Podes interpretar unha carga ombreiro contra ombreiro, non? Mas eu creo que neste caso excede o xesto de carga puro e teríamoslo que castigar cun cartón vermello desde o meu punto de vista. Tedes a caixa de comentarios para opinar, preguntar, crear debate. Se lle dades a like, facedes comentario, a min animádesme e ao resto do gaélico galego a facer vídeos deste tipo, a invertir tempo e as ganas en facelo. Así que non dubidedes, comentades, estades en desacordo, opinade. Este pode ser un bo foro para mellorar o noso coñecemento sobre o deporte que nos gusta. Pola miña parte, eu creo que un xeito claramente perigoso para o adversario é unha agresión co cóbado.
Entón, eu probablemente sancionaría con cartón vermello co 5-15. Tamén é verdade que vendo repeticións. Ao mellor no campo non tes esa impresión. Un non sabe, o árbitro non sabe no campo que o xogador ten a mandíbula rota por dous sitios. Se o sabe é moito máis fácil decidir. Seguindo, no minuto 3 da prórroga xa a cousa se complica. Aquí o árbitro moitísima dificultade, empeza a haber faltas, e aí, antes fora do balón, cae un xogador, o árbitro non dubida, dinlle algo e di que non, probablemente piden un cartón negro, o árbitro parece que decidiu outra cousa, e imos ver o que decidiu. Fixadevos na atitude do árbitro, achégase moi tranquilo, os xogadores, incluso cos nervios deste momento, falan con el, están tranquilos. Esa atitude de xogadores e de árbitro eu creo que é a que temos que copiar, e remata cun cartón amarelo. Imos ver, creo que ven con repetición o vídeo. Bueno, este punto é importantísimo porque achega a un punto a medio e despois veremos como se produce o empate no último momento. Aí vedes o agarrón persistente, non? É un agarrón persistente, sancionan con cartón amarelo e hai controversia de xogadores e siareiros que din que sería un cartón negro. A diferencia é que uns xogadores entenden que o tira ao chan voluntariamente e o árbitro entende que hai unha falta alta, persistente, pero que non o tira ao chan voluntariamente. Entón, cambia. Cartón amarelo, neste caso, no caso que se fora que o tira ao chan deliberadamente, pois sería cartón negro. É interpretable, pero eu creo que un cartón amarelo é correcto. E aí houbo o punto que empatou, remata o partido, hai un xogador aí que se agarra ao pescozo, entra todo o mundo, entra Aidan O'Shea, que levaba un partido malísimo, estaba na banda, porque o cambiaran, a verdade é que se vos fixades nel, está separando xogadores, pero separa suaviño, non separa agarrando polo pescozo, puxando, eu creo que empurrando, eu creo que empeora as cousas. Está a súa presencia, aí o vedes, ben, bueno, vedes que os de Dublín optan por escote dianteiro, os xogadores de medio optan máis por escote na parte traseira, como veredes un pouco máis en diante. Bueno, este árbitro pode permitirse estar tan próximo e falando porque é moi veterano e pitou xa moitas finais. E, bueno, non se ve grande cousa, vense un xogador que se cae, un forcexeo, mellor unha exageración, a verdade é que non se aprecia. Bueno, aí vedes o escote que vos dicía eu e o outro escote. A ver, eu creo que en Galicia probablemente isto remataría con 2 cartóns vermellos para cada equipo, polo menos. Sobre todo en virtude podría ser algún cartón negro por ameazar, usar linguaxe e xestos provocadores ou intimidantes a un oponente, ou, por exemplo, o epígrafe 5.19, contribuir unha refrega ou disputa tumultuosa, por exemplo, incitando os compañeiros ou a causala ou participando nela. Eu creo, por exemplo, un caso, Aidan O'Shea entra dentro, non? Contribúe a refrega e non pinta nada aí, empeora as cousas. Probablemente o primeiro xogador de Dublín, que o máis digamos, incisivo nos forcexeos, e Aidan, o outro xogador de medio, deberían ter un cartón vermello, probablemente, non? En Galicia estas actitudes non teñen lugar, non? Nos que queremos é fomentar un deporte
limpo que vai a máis. A derrota ou a victoria non deben derivar nalgo así a nosa escala. Pero tamén entendo o árbitro, hai unha prórroga, é un partido moi determinante, semifinal do All-Ireland, non houve ninguna agresión maior, houve, como digo eu, loita de galiños, un cartón amarelo antes da prórroga non ten sentido porque non se arrastran, un cartón negro ten moita repercusión, cartón vermello tamén arrastrase á final. Optou por parar, probablemente no vestiario falou cos capitáns ou falou cos adestradores ou cos delegados dos equipos con algo para xestionalo de outra maneira que non foran os cartóns. Entra aí o criterio do árbitro e tampouco foi a máis, ou seja, que podemos consideralo que correcto. Comeza a prórroga, a xogada para min máis determinante do partido xunto co cambio de Aidan O'Shea. Este é un cartón, ides ver agora a xogada, non vou dicir a cor, pero vedes que pasa o balón con Baskel e crúzase polo medio e fai un bloqueo a un xogador que vai en carreira, desentendéndose o balón. As regras do gaélico castigan un xogador que se desentende do balón, favorecen que haxa loita polo balón, pero se te desentendes e fas unha infracción, van castigar e duramente. Neste caso, un cartón negro. Cartón negro supón 10 minutos de exclusión, o que nunha prórroga pois é que perdes moitísimo tempo, moito porcentaxe da prórroga. Con medio a tope, pois tivo unha repercusión enorme. Creo que era totalmente innecesaria desas tonterías que fan a veces os xogadores en quente. Aí vedes, chocar deliberadamente cun adversario que xa xogou o balón, pero non exclusivamente o que acaba de facer o pase, co obxectivo de eliminalo do movimento do xogo. É un body checking, que lle chaman eles. Bloqueo de toda a vida a un xogador que vai en carreira. Ademais, a carreira do fútbol gaélico non é unha carreira de baloncesto, unha carreira normalmente un pouco máis veloz e zancada máis amplia, non? Con máis dificultade de fintar. Seguimos. No minuto 77, agora hai 3 xogadas seguidas que son prácticamente o exemplo dunha mesma acción feita de distintas maneiras. É o que se coñece como unha entrada alta, unha falta alta. Aí vedes clarísimo, non? Unha man que vai case ao pescozo, non é violento, non golpea, non impacta, impacta, pero non é unha agresión, pero é unha falta a unha altura que é perigosa. Entón, eso no fútbol gaélico, como facíamos antes, considerase rough play, xogo brusco, cartón amarelo a Diarmuid O'Connor. Aí o vedes outra vez. De medio, perdón. Pon Dublín, pero é de medio. No minuto 82, pois imos ter o mesmo, non? Un xogador de medio, aí mirade que difícil se pon arbitrar aí, balón, tal, moitos xogadores, esta falta pítase falta en contra de medio por reter a posesión ou por soltala mal. En Galicia, coa forma de arbitrar que temos aquí, con 4 xogadores encima, así, é moi raro que non lle caia a falta a Dublín neste caso, pero aí vedes. Pode ser unha agresión ou pode ser xogo brusco. É o que ten que afinar o árbitro. Se é unha agresión, vaise fora, e neste caso aprecia ben o árbitro, pero ten máis inercia e máis violencia que anterior. Estuvo ao límite, pero bueno.
cartón amarelo, aceptado todo o mundo, ben, considerade tamén que no All Ireland permítese máis impacto que no nivel club. Lóxicamente, pois a velocidade é maior, hai máis entradas deste tipo, nun fútbol máis lento, máis amateur, bueno, amateur é todo, pero nun fútbol dun nivel máis baixo, isto cantaría moitísimo, casi como unha agresión. Os xogadores deberían ter moito cuidado con este tipo de accións, aparte de que poden chegar a ser perigosas polo impacto na tráquea e similar. E no minuto 88 seguimos claro, estamos na prórroga, e aí non hai ninguén que baixe o ritmo, vedes aí un roubo de balón espectacular e parece unha acción gravísima. Ademais, xogador que xusto se lesiona despois. Pode ter mala sorte, pero iso polo xeral implica culpabilidade a ver se me libro da tarxeta e tal. Fixadevos que David Byrne tivo un cartón amarelo no tempo regular. Non arrastra co que pode, se é outro cartón amarelo, pode seguir xogando. A ver, non sei se será un cartón amarelo ou será outro tipo de sanción, vou deixar a intriga amarelo. Vale, non había moita intriga, a verdade. Mello está, a grada de Mello está eufórica, e ben, bueno, hai unha repetición e unha entrada normal, co brazo no torso, non é tan alto como os anteriores. O que pasa é que o xogador salta máis, xaxerando un pouco. E despois, a última xogada que vou comentar é a máis tonta, a máis... Vamos, o adestrador eu creo que ten que falar con este xogador moi seriamente, porque o que fixo non ten sentido, anula a última xogada do partido, o último ataque con capacidade de empate de gol que ten Dublín cando vai perdendo de 3 ao final, e fai isto que vamos ver. Aí tedes, xa entrou aí den o xío outra vez, porque os xogadores, aínda que se foran cambiados, non considerase unha nova alineación, e cae un xogador, o árbitro, diante do árbitro xusto, cae un xogador, e sanciona correctamente. Dá uns empurronciños, chama aquí. O xogador aínda ten máis que dicir, pero ahora vades ver. Por iso non nos podemos fiar do que din moitas veces os xogadores desde o seu criterio. O home aínda ten algo que opinar cando trabúcase totalmente como xogador, non digo co árbitro, digo como xogador. Cartón vermello, cartón negro, e agora ides ver. Mirade diante do árbitro xusto, e tira o chan dunha maneira brutal, sen vir a conto, e cando iban rematar os seus compañeros, que o mellor resbala un contrario e acaba en gol, e lle anularían un gol por este motivo. Vamos, isto para min é un mal perder, sin máis, e este xogador vaise fora perfectamente. Algúns diredes, sería cartón vermello. Tirar o chan deliberadamente a un adversario é isto, collelo, abrazalo e tiralo o chan deliberadamente. Ou, por exemplo, un xogador que vai en carreira e que o agarra e voluntariamente fai ese xesto, virar os brazos para tiralo o chan. Eso é cartón negro, non se considera agresión, pero é un cartón negro. E nada máis. Agardo que vos gustase esta experiencia. Xa vos digo, dade a like, facede comentarios, intentemos interaccionar e animémonos a facer estes vídeos, que son 24 minutos de vídeo, que podemos prolongar moito máis se hai algún debate nos comentarios. E nada máis, a ver se hai un bo partido na segunda semifinal e na final do All Ireland, e que o vexamos nos. Un saúdo.